Boas tardes, moitas gracias a todos e todas por acompañarnos hoxe. Estamos encantados de tervos a todos aquí. Estamos encantadísimos. Hoxe chegou o día da estrea do documental que con tanta ilusión fixemos entre todas. Pero antes de falar del e da súa proyección, ides permitirme que presente o equipo que o fixo posible. E antes queremos contarvos o que significou para nós e a pegada que nos deixou. O equipo está formado por Sara Feijóo, Isabel Domínguez, Andrés Ortiz, Nuria Paz. Nuria non nos pode acompañar hoxe, pero é a voz en off que vades escoitar agora. E bueno, e unha seguidora, Ramona García. Ahora imos a contarvos o que significou para cada unha de nós o gravar este documental con vos. Empeza a falar Sara. Boas tardes a todas e todos. Bueno, vou a ler, porque estou un pouco nerviosa, entonces, pues, se me olvida algo, sempre traes un pequeno guión, e así, entra todo. Hoxe é un día especial para as vianesas e vianeses en xeral e para os 4 que estamos aquí en particular. Hoxe é o día no que culminan moitas semanas de traballo, de esforzos e dedicación a un proxecto que vei a luz por fin esta tarde. Un proxecto que comezou hai xa máis de 6 meses por parte da Concellería de Servicios Sociais e Igualdade e o Centro de Información á Muller do Concello de Viana de Bolo e que tiña un obxectivo moi claro e sinxelo: dar voz ás nosas mulleres, facer que elas sexan as protagonistas e narradoras das súas historias e vivencias. Con este obxectivo, botamos tardes de verán enteiras de peregrinaxe polas aldeas de Viana, no encontro de veciñas ás que entrevistar. Como xa dixen, horas e horas de esforzo, traballo e dedicación. Sen embargo, ojalá todos os traballos e esforzos deran tantas alegrías e bons ratos como nos deu este proxecto. As conversas coas veciñas, a escoita de historias pasadas, de tradicións descoñecidas que se perderon no tempo, a aprendizaxe de valores que as nosas protagonistas nos transmiten cos seus relatos. Valores como a paciencia, a fortaleza, o optimismo, a sabiduría e a hospitalidade. Todo isto e moito máis fan de Pegadas un proxecto moi enriquecedor a nivel profesional, pero sobre todo a nivel personal. E, por certo, falando de hospitalidade, non hubo tarde na que nos recibíramos varias invitacións a merendar, invitacións que sempre eran ben recibidas. Non me quero estender moito, pero podría botar así toda a tarde enumerando os gratos momentos que pasamos na realización deste proxecto que, para min, sen dúbida, é o máis gratificante de cantos levo feito ao largo destes anos que levo no cine. Moitas gracias a todas e a todos e esperamos que vos guste o resultado. Boas tardes a todos e a todas. Eu tamén vou seguir un pouco o patrón por si se me olvidan cousas importantes que quero decir. Mirade, analizando as razóns que levaron a realizar este documento proposto por Sara desde o Centro de Información á Muller, diremos que son varios os motivos os que nos animaron a embarcarnos nesta tarefa. En primeiro lugar, os que agora vos falamos, formamos un equipo onde a visión da realidade se aborda desde diferentes ámbitos, todos complementarios, pero cada un de nós aportamos ideas, coñecementos, medios materiais que fixeron posible o resultado deste traballo. En segundo lugar, preparando a introdución a este acto, atopamos unha das frases que resumen os obxectivos deste traballo.
Pásovos a ler a frase textual. Un pobo que non coñece a súa historia non pode comprender o presente nin construir o porvenir. Marcus Garvey. Por este motivo, quixemos coñecer de cerca a historia do noso pobo, costumes, religiosidade, tradicións, festas, traballos, entrevistando a mulleres e homes que diseñaron co seu bo facer os tempos nos que estamos agora e aos cales non podemos renunciar para seguir trazando o futuro da comarca. O terceiro motivo, que non estaba na orixe do plantexamento do traballo, pero que se quedou coa grabación do mesmo, é que Viana é paisaxe de beleza inexcusable, é gastronomía de moitas estrelas Michelin, é fonte de augas limpas que rotan nas súas fontes, discorren polos seus ríos e abrígana cos seus encoros. Permitídeme que recite o inicio dun poema de Rosalía de Castro. Esas selvas agrestes, esos bosques seculares e hermosos, cuyo espeso ramaje, abrigo y cariñosa sombra dieron a nuestros padres, fueron siempre de predilecto amor, lugares santos que todos respetaron. Seguindo de forma poética este documental, quere ser un canto á beleza da nosa paisaxe. Por iso recollemos imaxes, aínda que sexa de forma breve, de todos os núcleos que forman o noso concello. E por último, pero non menos importante, senón que resume o espírito deste traballo, é que a riqueza de Viana está na súa xente. Queremos poñer en valor a todas as persoas que coa súa intelixencia, talento e esforzo fixeron que os povos se mantiveran e progresaran. Este documental é voso e para vos. E antes de rematar, somente queremos pedirvos que vos sintades sempre orgullosos da vosa trayectoria vital, do voso pasado, porque sen a vosa orixe non poderíamos hoxe estar aquí. Gracias. Agora vaivos a falar o que é artífice de gravar todo este entramado. Bueno, moitísimas gracias por asistir. O que vades a realizar a ver hoxe é un longo proceso, moitas horas de grabación, moitas horas de edición. Espero estar á altura das expectativas. O que me levo deste proxecto é o que aprendí en cada viaxe que fixemos a visitar os nosos povos. Espero habelo transmitido no documental o mellor posible. Quería tamén agradecer estas tres mulleres, o fin de Viana do Bolo, o Concello, pola confianza. É moi importante para mí. Sen máis, vos vou a deixar ca persoa que creo que lle botou máis ilusión a este proxecto, que é Ramón. Bueno, vou quitar a mascarilla. Bueno, o documental que imos ver a continuación, como vos estuveron explicando os meus compañeiros, son retazos das conversas que mantivemos con vos ao longo deste verano. E digo retazos porque tivemos que resumir 20 e tantas horas de grabación nunha hora e algo. Estas grabacións xa forman parte de nós, pero non queremos empezar a mostralas sin antes darvos as gracias a vos, prezados protagonistas desta historia. E digo gracias con mayúsculas, pola acollida, pola hospitalidade, polas confidencias, polo cariño con que nos tratasteis, porque fixestes despertar en nós lembranzas e curiosidades polo que foi, polo noso. Gracias por facernos sentir parte de vos e conseguir que as nosas raíces se arraiguen aínda máis forte a esta terra nosa que Viana, e porque comprendimos e nos reiteramos que estamos onde debemos e onde queremos, na nosa terra e ca nosa xente. Non podo esquecerme de dar tamén as gracias a este equipo de amigos, de compañeiros, Sara, Isa, Andrés, Nuria,
Gracias polo compañerismo e a profesionalidade. É un orgullo traballar con vos. Pero bueno, que non se relaxen, que vamos a empezar outra. Bueno, e agora sí. Agora empezamos a ver pegadas. Espero que vos guste, por parte nosa pusémoslle moitísimo cariño. Moitas gracias.